As familias con menos recursos terán axudas para pagar o comedor. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, fixo o anuncio no Parlamento. Explicou que haberá unha partida para subvencionar os menús dos alumnos que teñen entre 6 e 10 anos de idade. Consistirá nun bono, será de 150 euros para rendas máis baixas, as familias con rendas de ata 6.000 euros. Neste caso, a axuda entrará en vigor este mesmo curso. Para as familias con rendas de entre 6.000 e 10.000 euros ao ano, a axuda será de 100 euros a partir do curso que ven. Un anuncio importante, 3 millóns de euros para que os pais con fillos en ensino primario poidan ter menos gastos nos comedores que xestionan as AMPAs, os concellos e as entidades sin ánimo de lucro e os colexios concertados. En Galicia utilizan o comedor escolar 67.000 alumnos de infantil e primaria. Hai familias que, en función da súa renda, teñen subvencionado o comedor. No caso das que non teñen axudas, o menú medio rolda os 4,5 euros ao día. Nuria Castro. Sí, Antía, se multiplicamos eses 4,5 euros polo mes do comedor, a factura final pode superar os 100 euros por familia, un gasto que pode complicar moito chegar a fin de mes e, ademais, no que non se pode aforrar porque o comedor é imprescindible na ecuación da conciliación entre a vida familiar e laboral. En Galicia hai 67.000 usuarios de comedores escolares como este, 46.000 dependen directamente da Xunta de Galicia e os restantes, os 21.000 restantes dependen das AMPAs, dos concellos ou dos colexios concertados. Tamén estes se van a incluir nas axudas aos comedores que hoxe anunciaba o presidente da Xunta que se van poñer en marcha este mesmo curso escolar para as familias máis vulnerables. Nos comedores como o deste colexio de San Cosme de antes, prepáranse diariamente menús saudables, preparados por nutricionistas e ademais pensados con produtos de proximidade. As axudas pro comedor anúnciase nun momento en que os prezos repuntan. En setembro fixérono ata o 3%, son 3 décimas respecto a agosto. Tiran da inflación nos carburantes e a electricidade, que encareceron no último ano. O prezo dos alimentos queda no 2,4%. Na cesta da compra destaca a suba dos prezos dos ovos, case un 18%, e tamén da carne de vacún, un 16,5%. Un pincho de tortilla e un café é un dos praceres cotiás para moitos que cada vez tira máis do noso peto, e é que os ovos e o café son dous dos produtos que máis encareceron o seu prezo no último ano. Hostaleiros e consumidores botan contas. Se ha notado mucho la subida y hay que andar, ajustando constantemente los precios para poder, que la clientela siga pudiendo venir. Unha dúcia de ovos con prezos que van dos 3 ou 6 euros en función da calidade. Es la segunda vez al año que vuelve a aumentar. Bueno, el aumento ha sido considerable. Un produto básico da nosa alimentación case convertido nun artigo de luxo. Vou aos máis caros e me costa a docena a 6 euros. Eu comprei huevos el sábado, vine ayer outra vez e ya subieron máis de 20 céntimos. A cesta da compra repunta en setembro tamén coa carne de vacún en máximos. Como cando todo sube, a curva da oferta e da demanda. Se hai moita demanda de carne, sube o precio da carne. A inflación apunta ao nivel máis alto do ano polo prezo da electricidade e dos carburantes, que baixan menos que hai un ano. Sempre hai que andar mirando onde está o mellor precio. Sube, baixa, pero bueno, ahora levo unhas semanas que está bastante estabilizado, pero bueno, sigue sendo caro, vamos. Los precios se resisten a bajar y esto sigue golpeando a las economías familiares. En Galicia os prezos subiron en setembro un 2,9%, unha décima menos que a media nacional. Mentres medran os prezos, entre eles os dos carburantes, chegan novas advertencias dende Europa. Os eléctricos non son tan limpos como pensábamos. María Calvo, por qué? Pois ben, a nova normativa que entrará en vigor en novembro de 2026 terá en conta non só os gases dos tubos de escape, senón tamén as partículas que desprenden os freos e os neumáticos. E aí é onde os coches eléctricos saen peor parados. Ao ser máis pesados polas súas baterías, xeran un maior desgaste e máis emisións pola fricción, chegando a contaminar máis que os de gasolina ou os diésel. Bruxelas fixou un máximo nas emisións pola freada de ata 3 miligramos por
quilómetro para os eléctricos puros, fronte aos 7 miligramos para os vehículos de combustión e os híbridos. Ante isto, desde o sector xa advirten de que adaptar os vehículos a estas novas exixencias encarecerá os custos de produción e, polo tanto, o prezo final para os consumidores. Dende as 8 desta mañá está cortado o carril dereito desta autoestrada AG53 o seu paso polo treito entre Dozón e Ourense. Un peche que se vai prolongar ata o venres, ata as 8 da tarde, que está motivado polas obras de mellora do seu pavimento. Nuns minutos contaremosles como está afectando o tráfico e tamén cales son eses itinerarios alternativos pros condutores. O detido por presuntamente asestarlle ata 23 coiteladas ao seu veciño nunha aldea de Vilar de Bos pasou esta mañá a disposición xudicial aquí nestes xulgados de Verín. Nuns minutos neste telexornal ampliamos toda a información. Seguimos coa actualidade xudicial. O exministro José Luis Ábalos seguirá en liberdade. O xuiz atendeu a petición da Fiscalía e non o mandou ao cárcere, tal e como pedían as acusacións populares. Esta mañá negouse a declarar. María Cheda. Sí, Antía, José Luis Ábalos, noticia de última hora, queda en liberdade. Continúa así, créase a razóns da Fiscalía, o xuiz, o magistrado Leopoldo Puente, que considera que malia que hai indicios de criminalidade que quedan reforzados contra o ministro Ábalos, non é necesaria esa entrada en prisión. As acusacións sí que pedían a entrada na cadea por parte do exministro, pero, como dicimos, queda en liberdade. Negouse a declarar ante o xuiz, agora a súa saída do Tribunal Supremo tampouco fixo declaracións ante os medios de comunicación e acabamos de recibir ese auto do xuiz Leopoldo Puente que o que mantén son as medidas cautelares a José Luis Ábalos, que era a retirada do pasaporte e a obrigatoriedade de comparecer cada 15 días en sede xudicial. A Ábalos chovíanlle as preguntas nada máis baixar do taxi. Pero entrou en silencio e diante do xuiz silencio tamén. Non declarou porque se sente indefenso. O magistrado rexeitou o seu intento de cambiar de abogado a última hora e esta mañá chegaron por separado. O ex número 2 do PSOE seguirá en liberdade. A acusación popular pediu prisión, pero a Fiscalía non ve motivo porque non ve que cambiaran as circunstancias, aínda que si cree que hai máis indicios de criminalidade. O último informe da UCO detectou gastos de máis de 95.000 euros de ingresos non declarados. Unha parte deses cartos procedían de Ferraz e foronlle entregados en sobres coa marca do partido. No PSOE tentan pasar páxina. No espero nada, lo que espero es que todo el proceso concluya cuanto antes y que los jueces determinen la verdad de lo que hay detrás de todo este asunto. Quien la haga, que la pague. No hemiciclo hai quen lle exixe que abandone o Congreso. Ahí hay cosas que no están bien hechas y, por tanto, que dé la cara en la justicia ordinaria. De momento, Ábalos non dará ese paso. Este xoves declarará Koldo García. A empresaria que afirmou ante o xuíz do caso Koldo ter entregado 90.000 euros en metálico na sede do PSOE ratificou hoxe no Senado a declaración que fixo ante o Tribunal Supremo. Carmen Pano compareceu na Comisión de Investigación da Cámara Baixa, pero negouse a contestar ás preguntas dos senadores. Explicou que non o facía porque ela mesma está imputada na Audiencia Nacional. Me ratifico plenamente en las dos declaraciones prestadas ante la autoridad judicial competente. No obstante, se trata de investigaciones que continúan en curso. A corrupción centrou o cara a cara no Congreso entre Pedro Sánchez e Alberto Núñez Feijóo. O presidente defendeu que o seu goberno é un dos máis decentes de Europa e o líder da oposición recriminoulle favorecer os comportamentos corruptos. Núñez Feijóo lembrou os problemas das familias e autónomos para chegar a finais de mes mentres... Ven como en el Partido Socialista y en su Ministerio de Transportes corren los billetes como en un prostíbulo. A resposta de Sánchez... Yo creo que este es un gobierno, es uno de los gobiernos más decentes, más estables y más eficaces de Europa. O líder popular acusou a Sánchez de defender comportamentos corruptos. Usted ha convertido España en un país caro para el trabajador y barato para el sinvergüenza. Le aplauden para tapar con sus aplausos la nada de sus intervenciones. O Partido Popular tamén lle pediu a Bolaños
Explíquenos por qué llegaban cajas de dinero en efectivo a los ministerios del... Vuelvan ustedes a la moderación. Houbo tempo para debater pola non felicitación do goberno a María Corina Machado. ¿Qué miedo le tienen ustedes a Maduro? Son rehenes de un narcodictador. Es usted incorregible. Hasta del Nobel de la Paz hace guerra. Pero... Un Nobel da Paz ovacionado dende a bancada popular. Houbo tamén sesión de control no Parlamento de Galicia. Besteiro reprochoulle a Rueda atrasos na atención á dependencia e Pontón pediu a dimisión da conselleira de Política Social polos peches das residencias de maiores de Xinzo e Amoeiro. O presidente galego defendeu que se actuou con contundencia en ambos os dous centros e lembrou que o Goberno Central lle debe a Galicia 2.500 millóns de euros para pagar a atención aos dependentes. Jesús. Si, hola, que tal? 30.000 galegos pasaron a cobrar neste último ano a dependencia grazas a un plan de choque posto en marcha pola Xunta de Galicia. Destacouno Alfonso Rueda nesta sesión plenaria, que recordou tamén que o Goberno Central non cumple coa súa parte no financiamento e lle debeda a Galicia 2.500 millóns de euros. Nesta sesión de control tamén se falou das residencias de maiores, e máis concretamente da de Amoeiro, en Ourense, pechada recentemente. Ana Pontón criticou a xestión da Xunta neste caso e Alfonso Rueda louvou pola súa parte o traballo dos inspectores de servizos sociais que alertaron da situación deste centro, o que posibilitou precisamente o seu peche. O voceiro socialista demandou á Xunta que dedique máis recursos á dependencia e concretamente ao servizo de axuda no fogar. Alfonso Rueda explicou que o Goberno Central segue sen pagar o que marca a lei pola dependencia e que xa acumula 2.500 millóns de débeda con Galicia. Vostede fai imposible e para o futuro fai inviable económicamente que ese servicio de dependencia básico se preste en condicións como marca a lei, financiado pola Xunta de Galicia e prestado polos propios concellos. Cumpra cos concellos, cumpra cas persoas, cumpra ca lei e pague o que debe. Paguemos o que debemos. Que nos lo diga o Goberno galego, que está asumindo casi o 20% que non paga o Goberno central. O 20% que nos debe dende hai moitísimo tempo, algúns anos máis do 20%. Sabe canto vai? Acumulado 2.500 millóns, e quere, yo digo en linguaxe socialista, son 5 millóns de chistorras, 12 millóns de soles ou 25 millóns de leitugas, para que entenden mellor. O BNG centrou a súa crítica no peche da residencia de maiores de Amoeiro, en Ourense. Cre que a Xunta non cumpriu coas inspeccións. Rueda asegura que foron precisamente os inspectores os que trasladaron o mal estado do centro e que 15 días despois acudiron coa Garda Civil a pechalo. Días antes houbo unha inspección da Xunta de Galiza e vostedes miraron para outro lado. Quen entrou a pechar esa residencia foi a Garda Civil, señor Rueda. Foi a Garda Civil porque vostedes miraron para outro lado durante moito tempo. Si a residencia de Amoeiro foi pechada e, por certo, inmediatamente reubicados todos os residentes en prazas públicas, non foi polos inspectores, foi pola Guardia Civil. Polos inspectores seguirían ali todas esas persoas, según vostede. Mire, por lo menos ten unha cousa boa, ver os do bloque aplaudindo a Guardia Civil, que tamén é bastante histórico. Durante o pleno, o grupo do BNG decidiu secundar por quendas o paro parcial convocado por Palestina. Tamén o grupo socialista decidiu abandonar o hemiciclo durante 2 horas. No Congreso, en Madrid, os deputados do BNG sumáronse os de Bildu e os parlamentarios de Sumar para secundar os paros en apoio ao pobo palestino de Gaza. Non participaron na sesión de control ao Goberno. Estes paros convocáronos os sindicatos en toda España. Comisións e UGT pararon 2 horas e concentráronse, por exemplo, nos exteriores da Xunta en Santiago. A CIGA, pola súa parte, convocou 4 horas de paro con manifestación tamén en Compostela. A CGT, o sindicato de estudantes, chamaron a folga xeral. Dende a primeira hora houbo piquetes en universidades como a de Bilbao, Barcelona ou Madrid. Cando eu me incorporei aquí, na nosa casa había no fatal. Só o meu home dicía, no, que hai que coller o jolín, pero non pasa nada, eu traballo, e cotizas ti, e xa está. Pero ele dicía, no, hai que cotizar. Esa é gandeira, é unha dos milleiros de mulleres do rural galego. Hoxe, todas celebran o seu día. Nos minutos estaremos con elas e escoitaremos as súas vivencias.
e teñan precaución se circulan pola AG53. Está cortado o tráfico carril dereito da entre Dozón e Ourense. O peche manterase ata o venres porque están mellorando o pavimento. Patricia Barreiro. Si, de feito, o bo ritmo das obras e a previsión de chuvia para a próxima semana adiantaron este corte de tráfico nesta AG53. O peche polas obras de mellora no pavimento, no treito onde se atopa o enlace que dá acceso á AG54 autovía 52. Os condutores terán logo que desviarse por un itinerario alternativo tanto en dirección Santiago como en dirección Ourense. Será na saída do Carballiño para percorrer pouco máis de 10 km pola Nacional 541. Este tramo da AG53 permanecerá pechado ata o venres ata as 8 da tarde do venres. Falando de obras, tamén na Coruña hai cambios á vista. A Torre Fisa, un dos edificios máis emblemáticos de Catro Camiños, estreou fachada e enerxía renovable en un sistema de calefacción que marca un antes e un despois. Tras case 2 anos de traballo, convértese no inmoble máis eficiente da cidade. Hai edificios que marcan unha cidade. A Torre Fisa é un deles. Así estivo durante case 2 anos e renace agora máis verde, máis eficiente e tamén máis humana. O que se fixo foi moito máis ca unha simple rehabilitación estética. Quixen manter un pouco o que eu apreciei nos planos de arquitectura, pero que a simple vista non se notaba moito, porque era unha gran masa marrón e non tiña eses contrastes. E esa fachada é hoxe un xardín vertical capaz de producir enerxía, unha enerxía que chega ata aquí, o que din é o verdadeiro corazón do complexo. La reforma integral de los edificios tiene que pasar por las instalaciones, porque si no reformamos las instalaciones, de nada sirve que pongamos, bueno, de nada, sí reducimos al poner fachadas aisladas, pero lo importante está en lo que no se ve, en el corazón y las arterias del edificio. E por iso, a calefacción antes cara e contaminante é agora limpa e compartida. Sustituyó lo que son las antiguas y viejas y contaminantes calderas de gas por estas dos modernas y eficientes bombas de calor eléctrica. Con case 8 millóns de euros investidos, esta rehabilitación marca un antes e un despois tamén polo aforro que trae consigo. Económico un 42%, y energético posiblemente estemos rozando el 50% cuando empiecen a aportar ya la fotovoltaica como debe aportar. A Torre Fisa xa non é só un símbolo urbano, é un exemplo de como a rehabilitación pode transformar a paisaxe das cidades. Tamén sobre vivenda vais a activar un número de teléfono, o 047, para dar información sobre os programas que se activen. Anunciouno esta mañá a ministra do ramo no Congreso. La puesta en funcionamiento de un número, el 047, coincidiendo con el artículo 47 de la Constitución, de atención a la ciudadanía. Un canal unificado, accesible, gratuito, de consulta de información sobre programas de ayuda, acceso a la vivienda, rehabilitación, alquiler o cualquier otra duda que puedan tener en el ámbito de la vivienda. Aquí en Galicia, o Parlamento pide a dimisión da ministra de Igualdade polos fallos rexistrados nas pulseiras telemáticas para a protección das vítimas de violencia de xénero. A proposta saiu adiante cos votos do PP. O BNG abstívose tras acusar a Xunta de utilizar as vítimas como arma arreboladiza e o PSDG votou en contra. Din que o sistema de protección funciona. Estamos pendentes da ameaza de Donald Trump de impoñer araceis a España por negarse a aumentar o gasto en defensa ata o 5% do PIB. O presidente norteamericano asegura que está moi descontento co noso país e que merece ser castigado. It's very disrespectful to NATO. In fact, I was thinking about giving them trade punishment through tariffs because of what they did. And I may do that. I think unbelievably disrespectful. Spain. As palabras de Trump sobrevoan o Consello da OTAN, o que asiste a ministra de Defensa Margarita Robles, e onde o secretario xeral da Alianza Atlántica, Mark Rutte, acaba de insistir no incremento do gasto en defensa ata o 5%. Na xuntanza tamén se aborda a resposta ás incursións de drons e cazas rusos no espazo aéreo aliado. Rutte avisa de facelo só se supoñen unha ameaza. I think you have to make sure that you are absolutely convinced whether yes or no it is posing a threat.
If it is posing a threat, we can do everything needed to make sure the threat will not materialize. But if it is not posing a threat, a strong alliance, and NATO is so much stronger than Russia, we are infinitely more capable. É unha das conversas en todas as cafeterías o calor e a falta de chuvias a mediados de outubro. Esa ausencia de auga xa se nota nas reservas dos encoros galegos. Os da Conca, Galicia e Costa están a algo máis do 42% da súa capacidade. Están especialmente baixos os de Eiras, Zamáns e Baíña, que abastecen os concellos de Vigo e Baiona. Algo mellor están os encoros da Conca Miño-Sil, case o 60% da súa capacidade, e por riba da media estatal, que está no 53%. A situación que temos contrasta coa de tal día como hoxe, pero hai 38 anos. Un gran temporal de chuvia e vento provocou grandes inundacións en varios puntos da comarca de Santiago. En Padrón foi preciso evacuar veciños en lanchas neumáticas da Cruz Vermella e da Escola Naval de Marín. As rúas convertíronse en ríos en só unhas horas. Tamén houbo asolagamentos en Val do Ubra e na Ponte Maceira. Continuamos con este episodio de temperaturas elevadas para a época do ano, con máximas de 33 incluso en Ourense, no Ribeiro, en xeral con eses valores de redor dos 30 na provincia de Ourense, Ribeira Sacra, temperaturas que falan de calor durante toda a xornada en toda a comunidade. O certo é que, salvo eses nevoeiros pola mañá ben cedo que van continuar, ademais este aviso nesa zona central e na Mariña, durante a noite máis a madrugada, falamos de calor, unha calor que ademais aguanta e provócanos datos que nos falan de 20 graus a mañanciña en Fisterra, en Carnota, 20 graus a primeira hora nas Neves, na Agudiña ou incluso en Vigo. As mínimas non han cambiar, tampouco as máximas, así seguiremos ata o venres. Tamén hai contrastes fortes, ollo, eses 5 graus pola mañá en Verín e con case 30 nas horas centrais do día. Esta mañá non daban creto nun barrio da Coruña. O que parecía a morte por causas naturais dunha anciá na súa casa apunta agora a ser un novo crime dunha asesina en serie ben coñecida, a alcumada como a Matavellas, Xoel. Si, os feitos aconteceron o pasado 3 de outubro nunha vivenda localizada nesta avenida de Monelos, na cidade da Coruña, un crime que se saldou cunha muller de 91 anos falecida nunha morte que apuntaba nun principio a causas naturais, unha caída fortuita no interior do seu domicilio. Foi o seu neto quen atopou o corpo desta muller e quen se percatou de que algo non lle cadraba, por iso decidiu consultar as cámaras de seguridade do interior da vivenda e foi nese momento cando descubriu a presenza dunha descoñecida que resultou ser finalmente Remedios Sánchez, alcumada como a Matavellas. Esta muller cumpre condena na cárcere de Teixeiro precisamente por outros 3 crimes, 3 asasinatos e 4 intentos de homicidio cometidos durante o verán do ano 2006 e foi precisamente tamén na cárcere de Teixeiro onde foi detida o pasado 8 de outubro. O xulgado de instrucción número 6 da Coruña decretou o segredo de sumario mentres a Policía Nacional continúa a investigación deste crime acontecido a comezos deste mes. Sorpresa e dor no barrio de Monelos pola morte violenta dunha veciña de 91 anos. Me sorprende en Coruña, isto parece que estamos en América, ¿no? Estas cosas las ves en las películas. Unha señora boa, por eso engañaron. Mucha pena, unha salvajada. A vítima atopouna sen vida, tirada no chan do cuarto de baño un neto seu que se achegou á vivenda porque non lle contestaba o teléfono. Na primeira valoración médica non detectaron sinais de violencia e a morte foi considerada natural, porén máis tarde, cando os fillos da anciá revisaron as grabacións dunha cámara que había na vivenda, viron que a falecida estaba acompañada dunha muller e isto foi o que precipitou unha nova liña de investigación. Esa muller é presuntamente Remedios Sánchez. A fin de semana do 3 de outubro, cando faleceu a anciá da Coruña, estaba de permiso penitenciario. Conozco a Carmen desde hace 23 años. Sé que vino la policía a mi casa a preguntarme, me dijeron que Carmen había muerto y me enseñaron una foto de una señora y la conocía. Yo no la conocía de nada, ella no era una mujer que diera confianzas. Lo raro es cómo consiguió la otra que le abriera la puerta de su casa. Cosas sorprendentes de la vida, no le abre la cartera y le abre a la asesina, ¿no? Parece paradójico, ¿no? A autopsia revelou lesións compatibles cunha morte violenta por asfixia e varias fracturas. As dilixencias policiais están secretas e a presunta autora do homicidio será chamada a declarar cando a maxistrada que instrúe o caso o considere oportuno.
Remedios Sánchez cumpría condena por 3 asasinatos no cárcere de Teixeiro. Foi condenada a 144 anos de cárcere, pero ao non ser prisión permanente revisable, o máximo que podía estar en prisión era 30. Como xa levaba máis dun terzo da condena, tiña dereito a este tipo de permisos penitenciarios de fin de semana, pensados para a súa reinserción cando quedase libre. Os 3 asasinatos polos que foi condenada Remedios Sánchez producíronse no 2006 en Barcelona. Tamén intentara matar outras 5 persoas. As vítimas eran todas anciás vulnerables, as que en varios casos lle roubaran a casa xoias e cartos e despois afogabas. Se acercaría a las hipotéticas víctimas en las plazas públicas o en las iglesias o en los centros donde pueda encontrar a la víctima y a partir de aquí generar un poco de confianza con ella. Natural de Boimorto, la Reme, como Alcumaron ou a Matavellas, residía en Barcelona, onde se mudara moi nova. Os seus achegados e veciños en Galicia sorprendíanse coa nova hai case 20 anos. De que nosotros estemos enterados nunca dese problema houbo, nin parecido, pero bueno. Detiverona cando tiña 49 anos. No xuízo descartouse que participase outra persoa nos delitos. Ni un inicio de prueba de la existencia de la misma. Despois de ter cumprido unha cuarta parte da súa condena, tiña dereito a estes permisos penitenciarios deseñados para a reinserción. Es un buen comportamiento, que es no tener sanciones, no tener ninguna infracción disciplinaria, y se le estipulan pues una serie de tratamientos que esa persona en concreto pues tiene que cumplir. Por ejemplo, en los casos de los delitos violentos suelen ser tratamientos psicológicos orientados a la empatía. Por cada delito de asasinato fora condenada en 2008 a 19 anos de cárcere, outros 20 polas tentativas de asasinato e 4 por roubos con violencia. Outro caso que estamos moi atentos é o do home detido por darlle 23 coiteladas ao seu propio veciño en Vilar de Bos. Hoxe pasa a disposición xudicial en Verín. Xa tomaron unha decisión, Alejandro? Sí, pois ainda estamos pendentes da determinación do xuíz deste pase a disposición xudicial que comezaba contra as 12 do mediodía. Está dando conta o detido deses feitos acontecidos na tarde do luns, cando supostamente asestoulle ata 23 coiteladas ao seu veciño. Un suceso que ainda se está a investigar, pero agora mesmo unha das principais hipóteses que se baralla é que existía unha débeda económica entre ambos. Segundo nos comentan dende a Garda Civil, será determinante o testemuño da víctima, que nestes momentos permanece aínda ingresada no hospital de Ourense. Como ben decimos, a esta hora ainda estamos moi pendentes da decisión do xuíz, se o deixa en liberdade ou pola contra se o manda a prisión. Tamén está detida unha persoa por participar nunha liorta en Ordes. Hai un ferido no hospital cunha coitelada no pescozo. Debeu ser un corte profundo porque a rúa quedou chea de manchas de sangue. Todo apunta a que detrás hai un problema de drogas. Tengo un guión no cuello, vos, No, que se puede mover. Son os minutos despois da agresión. O ferido un home de Ordes de 39 anos queixase do pescozo, xusto despois de recibir unha coitelada cunhas tesoiras. Un corte que debeu ser profundo. Cando subía para traballar, vin que había moita sangre aquí, de feito un barrendeiro estaba limpando nela. Vítima e agresor coñecíanse, sei que compartían ocio. De anos. Agora non sei o que pasou entre ellos. A liorta debeu comezar no portal onde vivo detido porque o regueiro de sangue esténdese varios metros ata a escaleira onde sentou a vítima. Polo historial de cada un todo apunta que tiveron un desencontro por tema de drogas. A verdade é que non está metido en moi boas cousas e eu penso que debeu ser por eso, por tema de drogas. O detido é un mozo uruguaio de 23 anos que leva aquí media vida. Detiveron na súa casa, ten antecedentes, pero o seu círculo deféndeo. Contan que foi o outro que non amenazou e provocou. Se defendendo do tipo que vino lá atacando. Vinha com, creo que chama punho americano, vino com umas tijeras, vino com cuchillo. Já levava 2 dias ameaçando que vai romper sua cara. Fora de cámara, a veciñanza confesa que están fartos do sube baixa no portal, que de feito ten a pechadura estragada, e miran cara ao calexón que dá un aparcadoiro de terra e suspiran. Están pasando cousas que non gustan, Ves mover moito trapicheo, sabes exactamente onde hai máis ou menos puntos de droga. Falta aclarar a orixe da pelea. Hoxe axentes de Paisano foron recabando datos e posibles testemunhas para avanzar na investigación. En Lugo, 2 veciñas andaban pelexando e a liorta rematou cun incendio no patio interior do edificio. Non se lle ocorreu outra cousa, unha delas máis ca tirar pola fiestra obxetos que prenderon lume nun toldo.
Sucedeu a primeira hora da noite nesta rúa pegada á muralla romana de Lugo, xunto á porta Bispo do Ario. A conflictiva convivencia entre dúas veciñas deste portal residentes no primeiro e segundo andar rematou cun enfrontamento violento. Tras a liorta, unha das implicadas guindou obxectos ardendo o patio inferior que prenderon lume no toldo da terraza de baixo e afectaron tamén a dúas bicicletas. A intensa fumareda alarmaba aos residentes. Que viu que se enchía a casa de fume, saliu mirar, entrou sorprendida, claro, parece que do piso segundo que tiraban no número 2, que tiraban polo patio objetos incendiarios polo piso de abaixo, é dicir, polo patio. Os veciños chamaron á comisaría da Policía Nacional situada a preto, tamén os bombeiros que non chegaron a intervir porque as lapas xa foran sufocadas, sen causar feridos. Na rúa Vía Romana denuncian problemas de convivencia, estragos nos baixos e portais e acumulacións de lixo. Hay problemas, nos hacen la vida porque no es gente normal. Houveron discursións despois deso, oíanse petos, non sei se estaban clavando algo, si, claro, non era normal, ás 3 ou ás 4 da mañá estando dando golpes. Eu pensando que querían entrar aquí no baixo este porque non hai moito tempo que romperon o couso da porta e entraron. Unha das mulleres implicadas na liorta veciñal sufriu parecer algunhas lesións, porén na comisaría non se presentou denuncia polos feitos. Os dous acusados de incendio que calcinou o complexo termal da Chavasqueira en Ourense sentan no banco da Audiencia Provincial. Trátase dun extraballador despedido e dun amigo seu. A Fiscalía non os acusa, únicamente o fai o Concello, que pide 10 anos de cárcere para cada un deles. Estaba na casa cociñando cando comezou o incendio na Chavasqueira contra unha da madrugada e o que sostén o principal encausado, un extraballador do complexo, que só respondeu ás preguntas do seu abogado. Con que estaba comunicando nese momento? Con unha compañera de trabajo. A localización do seu móvil corrobora o pero segundo os investigadores podería ter empregado un sistema remoto. Outro encausado, amigo del, tamén declarou estar na casa cando comezou o lume, aínda que un coche semellante ao seu foi grabado por unha cámara de seguridade preto da Chavasqueira. Creo que coincidiese marca, modelo, color, el pintado das lunas traseras. Pero non se ve a matrícula, por iso tanto a defensa dos acusados como a Fiscalía consideran que non é suficiente. Que non tienen la certeza de quién es el vehículo y que puede ir a cualquier sitio también, evidentemente. Sí. O que sí confirmaron nesta primeira sesión dos xuízos policías que investigaron os feitos é que o lume foi provocado a pesar de que os cans especializados non atoparon restos de acelerantes. ¿Posible que hubiese sido porque el incendio se originó a altura y no a ras del suelo? Efectivamente. No tiene la menor duda de que ese incendio fue provocado por la mano de la mano. Sí. O Concello de Ourense, que é o único que exerce acusación, solicita 10 anos de prisión para cada un dos acusados por un delito de incendio con perigo para a vida, xa que no momento no que se iniciou o lume había un traballador nas instalacións. O xuízo continuará mañá cos peritos e testemunhas. A aparición destes fardos na Pobra do Caramiñal marcou o inicio da última operación antidroga en Galicia. Nela foi fundamental a intervención da Policía Local deste concello. Por iso, hoxe, quixeron recoñecer o seu traballo entregándolles unha condecoración. Na operación desartellaron unha banda que pretendía introducir máis de 3 toneladas de cocaína. A redada permitira deter 14 membros da banda, dos que 12 están xa en prisión. Nun acto celebrado no Salón de Plenos, o Concello da Pobra do Caramiñal homenaxeou aos axentes da Policía Local que participaron na recente intervención de 3.600 kilos de cocaína alixados nas proximidades da vila. Unha redada desenvolvida conxuntamente coa Policía Nacional que permitiu desmantelar unha importante banda de narcotraficantes. Nós, a Policía Local, temos unha cara moi visible e, polo tanto, corremos o doble de perigo persoal porque somos coñecidos, os narcotraficantes da zona nos conocen. Os axentes da Policía Local participaron tamén no arresto de parte dos 14 presuntos membros da banda, 12 deles xa en prisión. Están acusados de tráfico de drogas, organización criminal e branqueo de capitais. Facían o doble porque, grazas a Deus, están todos en prisión. Posiblemente sean todos condenados, entón a satisfacción é moi boa. E sacar tanta cocaína da vía pública e que non o consuman os mozos e mozas, pois é moi satisfactorio para nós, sí. Esta redada antidroga é a máis importante na que participou ata agora a Policía Local de Pobra do Caramiñal.
E así quedou un coche esta mañá na entrada da estación intermodal de Santiago. Parece que a condutora perdeu o control cando saía do aparcamento e levou por diante outro coche, unha moto, e acabou esnafrándose contra o muro. Movilizáronse bombeiros, policía e emerxencias sanitarias. Houbo que axudar a evacuar a condutora, que foi conducida ao hospital aparentemente cunha perna rota. A Garda Civil detivo a parella dunha muller que morreu atropelada nun concello de Badaxoz. Os primeiros indicios apuntan a que o home intentou embestir o irmán da vítima co seu coche tras unha discusión, pero acabou arrolando a súa muller. Por iso non se investiga como caso de violencia machista, senón que se aborda como unha disputa familiar. En Portugal, un turista norteamericano morreu e outro quedou ferido tras ser asaltados en plena rúa para roubarlles. A policía busca agora mesmo os autores do asalto que fuxiron nun coche, Brais. Sí, aínda están a investigarse os feitos, pero a principal hipótese é que un mozo norteamericano camiñaba cara ás 3 da mañá pola turística Vila de Cascais. Achegáronselle outras 3 persoas para roubarlle, pero el se resistiu e aínda conseguiu alertar a outro amigo que acudiu ali na súa axuda e comezou unha grande liorta. Un deles acabou ferido de morte, como a confirmaron os corpos de emerxencia ao chegar ao lugar dos feitos, e o outro, tamén ferido de gravidade, foi trasladado a un hospital lisboeta. Os sospeitosos fuxiron nun vehículo que xa quedou identificado. Non son só traballadoras, o lombo levan tamén o sustento dunha forma de vida moi ligada ao territorio. As mulleres rurais de todo o mundo celebran hoxe o seu Día Internacional e as galegas fano co orgullo dos avances conseguidos nos últimos anos en innovación e en igualdade. Tras os seus logros, hai tamén un forte movemento asociativo que ofrece servizos para loitar contra o abandono do rural. Cada unha desde o seu lugar vanse atopando o camiño das actividades que organiza a Asociación de Mulleres Rurais Maristela de Sobrado. O fin de semana creo que xa dá. Xa, ai, bueno. En distintos locais sociais, esparecidos polos lugares do concello, aprenden bimbio, costura, acordeón ou manexo do móvil. Sempre me acordo de unha señora que me dixo: Ángeles, desde que vou ás cousas esas que facedes no local social, xa non teño que tomar as pastillas de depresión. Porque aquí as mulleres autoorganízanse para ofrecer estes servizos, ocio, cultura, formación e tamén unha oportunidade de socializar cando as aldeas van quedando baleiras. Eu creo que máis que nada é emocional. Entre o que aprendes, entre o que desconectas de todos os días. Eu son viuda, pois estou sola, entón paso tempo coa xente. Tamén queren facilitar a integración de mulleres migrantes que axuden a fixar poboación porque, xunto co envellecemento, dos que marchan das aldeas, 2 de cada 3 son mulleres en idade reproductiva. O caso de Teresa, gandeira en Anllóns, Ponteceso, é xusto ao revés. Ela de vacas non sabía nada. Unha vez que o meu home marchou a unha manifestación, estaba eu e viñera aquí a arrimar as vacas, e vin, e había unha vaca para parir, pois eu collín, boteina na parideira, eu sola, que ademais fun eu sola. Puxinlle as cordiñas, tirei por ela e saquei a cría. Ese carácter de se superar, de que ninguén as pare, mantén en pé o rural en Galicia. Mulleres que hoxe celebran as innovacións técnicas que facilitan o traballo desde a súa nova posición de cotitulares das explotacións. Cando eu me incorporei aquí, na nosa casa había no fatal. Hoxe, o seu fillo Tono é, xunto co seu home, o terceiro socio da granxa. Esta efeméride, a do Día Internacional da Muller Rural, tamén se celebrou no Mercado da Estrada, coa presenza da conselleira María Xosé Gómez. Fixo ali a compra e o chef Álex Iglesias fixo unha demostración que acabaron degustando todos os que se achegaron á praza. En Vigo, a xente pode entrar de novo no histórico Cine Fraga, a que foi unha das salas máis importantes de Galicia. Están a piques de retomarse as obras para convertelo en auditorio, pero antes deixan que os cidadáns o visiten. A neta de Isaac Fraga, casco negro, camiseta rosa, volve a casa. Non é ficción, ela naceu aquí, cando o empresario tiña unha vivenda en riba do cine. Tengo una foto de claro de cuando yo vivía aquí, para que veáis que esto, arriba la vivienda estaba recubierta de madera. O sea, esto yo debía de tener como 3 años, 2 años. Esa nena foi hoxe unha das primeiras persoas en percorrer o antigo Fraga. A Xunta e a Deputación de Pontevedra organizan visitas antes de retomar a reforma que quedou parada cando era propiedade da banca. ¿Qué tal lo lemas ahora? Imos pasar por aquí.
Tenemos que decir que ya hay lista de espera, la última cita está en el 6 de abril del año 2026. Esta era a antiga e histórica sala de butacas. Milleiros de persoas gozaron aquí do cine. A última película que se proxectou en 2001 foi Tomb Raider con Angelina Jolie. O plan é recuperar o Fraga como auditorio, claro, e tamén para exposicións e promoción cultural. Queremos convertir o Teatro Cine Fraga en ese gran referente da cultura, non só en Vigo, sino no norte da península, e para iso, bueno, nos quedan uns meses de traballo. A previsión é que as obras se retomen a finais de 2026. Lugo, démonos un pequeno respiro ás néboas desta hora loce o sol, temperaturas alrededor dos 22 graus e pendentes en Ourense, superamos os 30, a previsión indica 33, polo tanto temos hoxe o día con máis calor da semana e que tamén ascenden as temperaturas noutras zonas de Galicia. En Carballo rozamos os 30 graus desta hora, en Melide tamén, en Pontevedra tamén, claramente por riba do que indicaba a previsión e como vos comentaba, en Lugo tamén a medida que vai avanzando a tardiña xa contra a noite volverase a activar o aviso por mor das néboas que deixan ou seguirán deixando visibilidade reducida nas últimas horas deste mércores e tamén durante a madrugada do xoves. E como sempre, despois de Sevi e en Formación Deportiva, contámoslo todo, falamos da fin de semana, chega a chuvia o domingo. O Festival O Son do Camiño amplía o seu cartel con outro nome potente, Linkin Park. O grupo, conhecido por cancións como In the End ou o seu novo sinxelo Up From the Bottom, estará o próximo ano no Monte do Gozo. O anuncio chega despois da confirmación de Katy Perry, aumentando a expectación da cita musical. E ollo, porque este é o único festival en que estarán presentes en España no 2026. Os abonos comezarán a venderse este venres ás 12 do mediodía. Antes dos deportes, imos preguntarlles aos compañeiros do Quen Anda Aí cal é o menú desta tarde, Juan. Moi boa tarde, Antía. Pois esta tarde imos estar en Darbo, onde apareceu un novo círculo de lume fronte a unha igrexa. Hai conexión co arco achado en Moaña e outro ritual de bruxería, vémolo despois. E hoxe volve ao programa Lolo Andrade, xa recuperado do ataque de velutinas que sufriu hai unhas semanas. Ollo, porque estas avespas son cada vez máis agresivas e onte mataron un home en Dozón. E tamén imos coñecer hoxe a historia de Dolores e Gelo, unha parella moi especial que leva 50 anos casada. Eu vi unha rapaza de pelo corto e mirei os ollos e foi como se me dera un garrotazo. Anos leva dedicándose só exclusivamente a min. Xa sabe, a información continúa en G24 e g24play.gal. Que pasen unha boa tarde.